Unha boa autoestima non é eu son perfecta. Unha boa autoestima quere dicir que eu coñézome e sei que cousas boas teño e tamén sei as que non. Sí? Aquelas deblezas que temos, non? Estas cousas menos boas. E abrazo todo iso. Intento ser mellor nisto, e estas cousas boas que teño, eu refórzoas e sírvome delas, non? Reforzo o bo e vou traballando no malo. Eso é boa autoestima. Boa autoestima non é dicir é que eu son perfecta. De feito, a boa autoestima require de humildade. E a humildade tampouco é, bueno, é que eu non son pa tanto, bueno, é que tampouco... É o equilibrio é, ni me sinto a rehostia, nin a humildade esa de no, bueno, no. Autoestima e humildade van aí xuntas e teñen que ver con que eu teño estas cousas potentes, estas fortalezas, e teño estas deblezas, estas cousas que non son tan boas. E asúmoas todas e creo a miña identidade de ser humano con todo isto. E acéptome. Iso é unha boa autoestima. E iso é humildade. A humildade tamén require recoñecerte nas cousas boas que ti tes. E valoralas, poñelas en valor. Sí? Sí. É aí. Daquela unha sociedade que nos anima moito ao superficial, pois tamén hai unha perda de identidade en cada individuo, non? Non tes unha identidade, performas o que en cada sitio che encaixa ou en que en cada etapa ou... Sí. Agora anoteime aquí estas clases de non sei que, que a xente é así, e eu adáptome. Non chego sendo eu. Porque moitas veces non sei quen son. Non me tomei a molestia e a paz de decidir ir sendo eu, e alí onde amoso o que eu son e iso se acolle e se abraza, esas persoas, esas na miña vida. E despois vas sabendo quen ti és. E podes ir a calquera sitio sendo quen ti és. E adaptarte tamén, vale? Que non és un ñu que chega aí arrasando.